O Bloque Nacionalista Galego vimos de manter unha xuntanza con representantes sindicais do Servicio de Bombeiros, tanto a sección sindical da CIGA como a sección sindical da CUT, para poñermos en común a situación moi preocupante que atravesa un servicio que é absolutamente esencial e crítico en materia de seguridade como é o Servizo de Bombeiros. Unha xuntanza que ten lugar despois de termos coñecemento dunha instrucción clandestina asinada o pasado 10 de xuño na que se reduce a 15 o número de efectivos mínimo por xornada e mesmo até 12, unha instrucción que está asinada polo subxefe de Bombeiros e polo xefe da área de seguridade, pero non pola concelleira delegada, a señora Rodríguez Calviño, nin tampouco se ratificou esta instrucción a través dun acordo da Xunta de Goberno Local, o que evidencia un deliberado interese de opacidade de furtar o control, de furtar tamén a posibilidade de resposta diante dunha resolución absolutamente aberrante. Unha instrucción que se acomete sin a necesaria e a preceptiva negociación colectiva coa representación sindical e unha resolución da que non se deu conta oficialmente ao conxunto da corporación. Falamos, por tanto, de que o Goberno Municipal de Abel Caballero ven de reducir a 15 ou a 12 a dotación mínima de efectivos do Servicio de Bombeiros frente aos 24 que existían no ano 2004, frente aos 20 que existen dende o ano 2010 e mesmo contradicindo o informe do que nesa altura era xefe do Servicio de Bombeiros, que no ano 2024 fixaba en 20 o número de efectivos necesarios para a dotación ordinaria, pero que incluía no seu informe a recomendación de que para unha dotación óptima ese mínimo tiña que ser elevado entre 22 e 23. Agora, no ano 2026, a proposta, o acordo, a decisión do Goberno Municipal é que para o que denominan cobertura crítica de carácter ordinario sexan 15 efectivos e o que é máis preocupante para as coberturas de contingencia o reducen a 12. Un absoluto contrasentido do punto de vista técnico na medida en que a resolución, a instrucción acordada polo Goberno Municipal supón que para circunstancias sobrevidas ou extraordinarias a dotación mínima é inferior que a que ten que haber con carácter ordinario. Mais o principal, o máis grave, o fundamental desta decisión é que con esta instrucción o Goberno Municipal de Abel Caballero reduce un 37% a dotación mínima do Servicio de Bombeiros en relación aos mínimos que existían no ano 2004. E iso supón instalar nunha precariedade permanente, nunha precariedade crónica ao Servicio de Bombeiros, comprometendo en primeiro lugar a capacidade de resposta diante de situacións de emerxencia, supón, dende logo, un risco evidente para aumentar os tempos de resposta, supón na práctica deixar sin efecto as dúas zonas nas que está dividida a cidade para a atención das emerxencias por parte do Servicio de Bombeiros e compromete, por tanto, de maneira clara e grave a seguridade, a principiar dos propios bombeiros, mas tamén do conxunto da cidadanía. Esta instrucción, esta reducción dos efectivos mínimos por xornada, é claro que o único que persigue é evitar formal ou aparentemente o feche dun dos dous parques de bombeiros que existen na nosa cidade, como viu sucedendo de maneira intermitente durante os últimos anos. Isto, inda que sexa con garantir unha dotación nalgún deles que se reduza a apenas un telefonista ou un conductor bombeiro. Esa vai ser a dotación mínima nun dos dous parques simplemente para evitar eses titulares que tanto lle incomodan ao alcalde e que demostran a situación de precariedade do servizo. Esta instrucción, esta decisión de reducir o mínimo de bombeiros engádese, ademais, ao incumprimento das medidas de prevención de riscos que xa motivaron sentenzas en contra do propio Concello de Vigo. Engádese tamén ao rotundo fracaso do programa de reforzos, ese programa de reforzos que foi vendido por parte do Goberno Municipal como a solución máxica aos graves problemas estruturais do Servicio de Bombeiros, pero que mesmo con ese programa de reforzos, onde xa hai un número importante de bombeiros que superaron o máximo legal de horas extraordinarias, non impediu que no que vai de mes de xuño, por poñer un exemplo, a metade das xornadas en Vigo houvese menos dos 15 efectivos que hoxe se din que serían o mínimo ordinario, o que demostra, ademais, que esta nova instrucción vai converterse en papel mollado. Estamos diante dunha decisión que, lonxe de correxir
a insuficiencia estrutural do servizo, o que vai facer é profundar nela. E temos que lembrar un dato que, dende logo, é moi clarificador a respecto do problema, do alcance do problema que encara ao Servizo de Bombeiros. Neste momento, o plantel do Servizo de Bombeiros atinxe un total de 89 efectivos das 162 prazas que existen na relación de postos de traballo do Concello de Vigo. Ou dito de outra maneira, o Goberno de Abel Caballero, o mesmo que deixou o pasado ano 2025 150 millóns de euros sin executar o orzamento municipal, ten o 45% das prazas de bombeiros sen cubrir, nin de maneira permanente e definitiva, nin tampouco con interinaxes. E por iso que, dende logo, dende o BNG, o que exiximos é unha rectificación desta política temeraria, desta política kamikaze do Goberno municipal, que, dende logo, vai en contra de garantir a seguridade na cidade e insiste nunha política absolutamente suicida no sentido de incrementar os riscos, tendo en conta que nesta cidade xa pasaron cousas graves. Vivimos os efectos daquela vaga incendiaria do ano 2017, vivimos tamén ese aparatoso incendio no Punto Limpo, nas instalacións de Toisal, vivimos o fatídico incendio que lle custou a vida a varias persoas en Afonso X e, por tanto, xa se puxeron en evidencia os límites operativos dun servizo que sigue estando infradotado. Por iso, a nosa exigencia é unha rectificación completa na certeza de que Vigo sen bombeiros non é segura. E por iso que o que ten que facer o Goberno municipal é deixar de precarizar o servizo, reforzalo como necesita e, dende logo, iso ten que principiar por garantir que a totalidade das prazas que existen no servizo contan con persoal asignado a ellas. Desde a sección sindical da CUT consideramos que a situación actual do Servizo de Bombeiros da Seguridade desta cidade é especialmente crítica. Creemos que isto vai determinado por unhas políticas de deixadez e responsabilidade, que chegamos a este punto álxido neste momento que o verán de 2026, cun mínimo histórico de bombeiros, traballando con dotacións incompletas e pondo en grave risco tanto os traballadores como os cidadáns. Consideramos que este goberno ten que tomar medidas importantes canto antes. Desde a CIGA queremos facer fincapé en unha cousa, é dicir, que esta instrucción o que pretende é fundamentalmente xestionar a precariedade, unha precariedade crónica, que non é unha precariedade sobrevida, que se dera por unhas circunstancias especiais, que por unha pandemia ou por un accidente, pois houbera un determinado número de bombeiros que non puderan estar operativos, sino que algo que se ven moi desde lonxe. É dicir, non nos esquenzamos que no ano 2006, é dicir, fai 20 anos, é dicir, o reforzo xa era un elemento común e habitual dentro do propio servicio, que non se tomaron medidas, é dicir, que os interinos que están sendo formados agora tiñen que estar sendo formados en abril do ano 2025, comenzaron a ser formados no ano 2026. Hai unha especie como de cóctel Molotov que se xunta coa xornada, co estival, co disfrute das vacacións dos bombeiros, que a maioría deles levamos anos sin disfrutar vacacións, e dá como resultado que agora mesmo se saquen unhas instruccións ponteando os medios legais para, de unha forma encuberta, tentar, como fixo mención antes o representante do BNG, pois tentar que un parque non peche, é dicir, que non existan titulares nos xornais, que a xente se levante outra vez, como se fora unha especie como de déjà vu, do ano pasado, outra vez parques pechando. Nos entendemos que estas instruccións non garanten, en todo caso, a seguranza das persoas e da dotación de bombeiros, porque se requeren un número de persoas de bombeiros mínimos, según os protocolos, e o que non pode facer é o Concello, que ademais está sustanciado nunha instrucción, cargar de responsabilidade os membros do servicio, como que en última instancia, e dependendo das circunstancias, serán os bombeiros ou os mandos que tendrán que dicir se se entra nunha intervención ou non. Estamos falando de vidas humanas, non estamos falando, con todo o respeto, noutra serie de servizos, que poden estar abertos ou non, e non pode ter unhas consecuencias moi graves. Estamos falando de servizos que son absolutamente esenciais,
este goberno municipal está xogando absolutamente con frivolidade e ao mesmo tempo con desleixo e ata se pode decir con temeridade coa seguranza dos cidadáns. E isto ten que ser dito e ten que ser dito moi claro. E aproveito para decir tamén que esta corporación municipal, co alcalde á cabeza, debería pôr o mesmo esforzo en resolver os problemas de bombeiros que está pondo noutras cousas na cidade, que fan roldas de prensa, saca noticias, como pode ser o tema das luces, e neste tema parece ser que non se está metendo nin a suficiente dirixencia, nin a suficiente enerxía. Ten que acabar xa, teñen que tomar as medidas correctoras necesarias e, desde logo, se ten que derogar esta instrucción e, se queren facelo, ten que pasar por os trámites pertinentes, é dicir, por un proceso de negociación colectiva e atendendo que os traballadores, evidentemente, que teñen obrigas, pero tamén teñen dereito.